Buenos días, buenos días. Muchas gracias por compartir con nosotros esta etapa de... Buenos días. Muchas gracias por compartir con nosotros esta etapa. Esta etapa de medio ambiente. Imos falar da Axenda 2030. De ecología, que a ciencia da casa. E imos falar de cambio climático. Pero imos falar de persoas. Porque sempre que se fala de natureza, non sei por que temos esa imaxe de que está en contraposición coas persoas. Parece que somos inimigos e nós tamén somos natureza. Isto é algo que comprendemos, a importancia dos ecosistemas. Isto comprendémolo coa pandemia. E aquí imos repensar e reflexionar sobre este tema. Agora vou presentar estas dúas personalidades que están afeitas a pensar na natureza, a reflexionar sobre ela, os problemas, as solucións, o que sucede. Mas non esquezamos nunca que cando se traballa para a natureza, estáse a traballar para as persoas. As persoas son as máis importantes. O ecólogo Margalef escribía tres palabras con mayúscula que son ecología, natureza e humanidade. Traballar para a natureza, traballar para a humanidade. É un pouco a idea do escritor que non sabe para quen escribe, se cadra para persoas que non naceron, pero traballo pola natureza, pola calidade do medio ambiente, polo seu coñecemento, pola súa protección. Tal vez é un traballo para persoas que aínda non naceron, que se cadra non coñeceremos nunca, pero as que lle imos deixar un legado e queremos deixar nas mellores condicións posibles. Acompáñame nesta etapa de medio ambiente o doutor Salvador Fojón Polanco, que é un escritor, divulgador da natureza, un gran pensador da natureza, e ademais é un gran coñecedor do cambio climático na fachada atlántica. Benvido, Salvador. Aquí temos a doutora Lucía Viñas, que é investigadora do Instituto Español de Oceanografía. Traballa en contaminación mariña, é unha investigadora da contaminación mariña. E por que están eles dous aquí? Polos objetivos do desenvolvemento sostible deles, que son 17, o número 13, é objetivo de acción polo clima, e por iso imos falar de como nos pode afectar o cambio climático na fachada atlántica. E por outra banda, o obxectivo número 14, que é a vida submarina, na que a doutora Lucía Viñas ten moito que contar, xa que ela traballa en contaminación mariña e coñece perfectamente iso que nós non vemos e que ela si ve o que temos na auga e como nos pode afectar. Pero na miña introdución, quería facer dous apuntamentos antes de comenzar. Temos tempo para reflexionar e quería recalcar a importancia deste foro internacional Carta de Santiago, organizado pola Fundación Paideia, pola Xunta de Galicia, Consellería de Cultura, precisamente porque de aquí vai sair un documento que pode ser, ao mellor non vinculante, pero sí un compás de como se poden facer as cousas a partir de agora, porque sempre estamos a tempo de cambiar o rumbo. Eu teño moita fe, creo que a fe é unha forza da natureza, a esperanza de que podemos facer mellor as cousas, para facermos as cousas de outra maneira. Quería facer dúas cousas, unha reflexión de todos, nesta conversa na que espero que saia moitas cousas que poden servir, pero unha reflexión sobre a importancia das persoas. As sociedades avanzadas distínguense porque protexen os máis débiles. Quen son os máis débiles? As persoas maiores, os nenos, persoas coas súas capacidades limitadas, persoas vulnerables por algunha situación desgraciada ou económica. E agora tamén nesa situación de vulnerabilidade, da noite á mañá aquí en Galicia, están as persoas do rural. Moitas delas non o saben. Non saben que dentro dun ano ou dous
vai pasar un cable de alta tensión por riba da súa casa, porque non lle o van dicir. Non saben que o monte, o que eles chaman monte, vai ser polígono, un polígono industrial. Hai que empezar a pensar, onte dixo o presidente da Xunta, que temos que ir a unha transición xusta. Unha transición xusta é unha transición xusta coas persoas. E agora mesmo, esas persoas merecen participar na emerxencia climática, que se debe facer sen precipitación, porque unha emerxencia xestionada con precipitación é un caos, e facendo participar as comunidades locais que deben estar no centro de todas as actuacións para garantir que se están a facer ben. Todos os objetivos de desenvolvemento sostible, os 17, están enfocados á humanidade, ás persoas. E a natureza non está en contraposición coas persoas, o contrario, está a favor delas. E quero dar unha boa nova, porque onde dixeron, hai que dar unha sorpresa. Ben, pois eu teño unha sorpresa. Vou beber un vaso de auga para dala, porque é unha nova importante, e con isto acabo, porque quero que faledes vos. A ver, é unha nova que a mí me emocionou. Chegou hai 2 días antes de vir aquí. Empezou a primeiros de ano, cando Cristina Fernández Armesto e máis eu escribimos unha carta a UNESCO, que era como escribirlle aos Reis Magos, pedindo que as reservas de biosfera que pertencen ao programa MAP, o programa Persoa Biosfera, o programa internacional máis importante de conservación da natureza, son os que xestionan as reservas das biosfera e as de UNESCO. E o correo non se escribirlle unha carta aos Reis Magos pedindo que nas reservas de biosfera se fixese un desenvolvemento industrial máis controlado ou que se valorara antes que especies podían estar ali. Notificamos a nosa situación de desamparo. É unha carta que se entregou na man na sede de UNESCO en París. Nos o recibí e non tivemos máis noticias. A mí dicíame, oi, por que? Podemos escribir, e xa, vamos a esperar. Eu, a verdad, é que esquecerame disto. Pero antes de vir aquí, que non sabía que ia dicir, e onte, como dicían, que había quedado unha sorpresa, onte chegou unha carta do Ministerio para a Transición Ecolóxica, do Goberno de España, e tamén do reto demográfico, porque tamén parte que nos estamos esquecendo disso, do Organismo Autónomo de Parques Nacionais, informe do Consello Científico sobre incidencias en reservas da biosfera. Incidencia, futura construcción de parques eólicos, reserva da biosfera, mariñas, coruñeses e terras do Mandeo. En Galicia temos 6 reservas, o 25% é reserva da biosfera, en unha mostra da riqueza que aínda temos de especies, de paisaxes, de benestar para a poboación, de diversidade, de auga. Non só hai vento, é que hai moitísima riqueza, por iso o 25% está dentro deste programa no que non só se conserva a natureza, senón as persoas dentro da natureza, porque ese é o futuro, os alimentos de proximidade, a protección da auga, as persoas traballando neses medios. Todo mundo está na cidade, pero non todo mundo pode vir aquí agora a especular co rural e deixar abandonado. Resolveu, indícame que o día 3 de novembro, o Comité Español do Programa MAP, Persoa e Biosfera, na súa 22ª reunión ordinaria, acordou encargarlle ao Consello Científico un estudo sobre a viabilidade de instalacións eólicas, fotovoltaicas e termosolares, incluída a reapotenciación e infraestructuras asociadas en territorios declarados reserva da biosfera para España. Isto é unha noticia, e para nós que nos dedicamos á conservación da biodiversidade, é unha gran noticia, porque vai haber que preservar mellor non só a reserva da biosfera en Galicia, 6 que temos, alguna compartida con Portugal e outra con Asturias, senón as reservas da biosfera en toda España, poñendo foco na importancia que ten a biodiversidade. E de biodiversidade imos falar cos nosos relatores, e quero lles dar paso a eles, porque me gustaría empezar preguntándolles que o que para vos a biodiversidade, antes de empezar, Salvador, que para ti a biodiversidade?
biodiversidad es un termo que acuñó, si no me equivoco, que es el padre de la ecología contemporánea, un hombre pionero en muchísimas cosas, o padre de una ciencia de la sociobiología. El concepto de biodiversidad quiere decir que es más fácil que funcione un sistema ecológico en equilibrio entre varias especies complejas o medio diverso. Las especies que ocupan también son diversas. Cada una cumple una función determinada, ocupa un sitio, y do colectivo xorde una propiedad emergente, que es o colectivo. O que Wilson nos di es que cuanto más complejo es equilibrio biodiverso, estabiliza las propiedades do ecosistema en lo que se instala ese colectivo. En consecuencia, las propiedades de esta biosfera que habitamos tan alegremente, las características do aire que respiramos, la naturaleza da agua que consumimos, o medio no que está instalada a biosfera, tiene una serie de propiedades físico-químicas que en gran medida que dependen da estabilidad que proporciona biodiversidad. Co cal, moito ollo con hacer recortes na biodiversidad. No tenemos una medida clara de su complejidad. A ecología y a ciencia más compleja que existe, ainda no nos permite establecer equilibrios más allá de parámetros físico-químicos. Es más estable un mundo de color que en gama de grises. Es más estable un mundo de gama de grises que un mundo monocromo. O más probable que un mundo podado se desestabilice. A desestabilización conduce, no sabemos a dónde. En consecuencia, biodiversidad no es una bandeira ideológica. Es una estricta necesidad científica y humana. Un asunto muy interesante, o que dices. No sabemos a qué nos podemos exponer con recortes en biodiversidad. Sí, porque son cosas que muchas veces parecen que no sirven para moito, para nada, como un adorno, un adobío. Son os que, pero son los que fan que estemos aquí. Usted asiste en primera persona a contaminación mariña que no vemos, pero nos podemos la intuir. Porque cuántas veces fomos a playa y vemos que vimos algo así extraño. Alguna sentinada que vimos por ahí, pero ti ves mucho más, ti ves con los contaminantes que nos no apreciamos. ¿Cómo están las costas? Falar en xeral de cómo está o mar es muy complicado. Siempre hay zonas, es cierto que la zona costeira es más, que precisamente más biodiversa y aquí está peor, porque casi todas las achegas de los seres humanos venían de tierra. La zona costeira es más impactada, adoita ser a que, na que nos centramos más en nuestros estudios de contaminación, porque si no pasa ahí es muy difícil que pase en alta mar. Pero hay zonas en Europa que cuando empezamos a dudar si compensa estudiar algo o no, íbamos a determinados ríos. Si al lino no hay, no tiene mucho sentido estudiarlo en otra parte. Es cierto que la contaminación que vemos cuando hay un Prestige, una vertedura de Aznalcóllar, por ejemplo, vemos así algo grande, asústanos, eso asústanos e impactanos, pero es muchísimo peor la contaminación crónica a que llega todos los días al mar. Que a veces las concentraciones de que nos falamos son microgramos kilo, 0,5 ceros gramo en un kilo, es decir, muy poco, son trazas. Pero eso tiene efectos en los organismos, impide esa reproducción, impide eso su comportamiento normal. Son tóxicos, mesmo en esas concentraciones tan pequeñas, es importante medirlos, es saber cómo imos. A tendencia a veces es decrecente, tienden a desaparecer, pero otros empiezan a aparecer, cambian las tendencias. Que son los contaminantes que llaman emergentes, sí. A nos llega la noticia de que la contaminación que vemos
en unha noticia durante un tempo e despois desaparece. Pero isto ven sendo como a erva. Se va sempre polo mismo sitio, chegas a facer un carreiro, o mellor non ve unha pala e fixo unha carretera, pero unha estrada, pero se ti camiñas todos os días polo mismo carreiro, acabas facendo camiño, non, por aí non medra erva. Este tipo de contaminación é un pouco así, non? Creo que é unha contaminación que non somos conscientes do dano que estamos facendo, pero o ser constante, a natureza non pode recolonizar, non pode recuperarse. Vos facedes un control, eso é o que vedes, non? Eu traballo no oceanográfico e ten como dúas misións importantes. Unha é a ciencia, por si mesma, o avance científico en xeral, descubrir novas cosas, pero despois temos unha parte de asesoramento na parte de pesca en contaminación, que é facer medidas constantes todos os anos nos mesmos sitios para ver como evoluciona. Eses datos que despois se mandan á Unión Europea ou convenios regionais, que serven para ver como se está comportando o medio e canto serven as medidas que estamos a aplicar para mellorar a situación. Despois tampouco podemos falar de límites xeográficos, porque claro, o mar é homoxéneo. O mercurio, por exemplo, leva moitos anos moi limitado en Europa e con todo segue a chegar ao mar en Europa. Estamos que vendo que chega pola atmosfera, por outros países que aínda o seguen a utilizar. Cando falamos de contaminación mariña, ten moi pouco sentido intentar solucionalo en Galicia ou nunha ría. Está todo conectado, todo chega a todas partes, atopamos pesticidas na Antártida, contaminantes en todos os sitios, non queda un sitio prístino en ninguna parte do mundo. O problema destes contaminantes é que son moi persistentes. Por exemplo, o DDT, que leva décadas prohibido, e segue a aparecer constantemente en todos os nosos estudios. Cada vez menos está presente o DDT, pero está máis presente o DDE, que é un metabolito do anterior. As medidas que tomemos agora vanse notar, se cadra, dentro de 50 ou 60 anos. Non van ser inmediatas moitos destes contaminantes máis persistentes. Temos que ter visión a longo prazo e tentar que xa non se usen e produzan cantidades enormes do que sabemos que é prexudicial. Ti estás no laboratorio do Instituto Nacional de Oceanografía, estás vendo non só o que está no mar, senón o que caeu do océano, o que chegou da Terra, é mellor o que facemos a moitos quilómetros da Terra, ti acabalo vendo nas análises. Sí, nos vemos todo iso, centrámonos na auga, non nos gusta moito analizar a auga, porque se move moito, hai correntes. Pero sí que centrámonos no sedimento, que concentra moitos contaminantes. E tamén utilizamos moito o mexilón silvestre, porque filtra os contaminantes que están no mar, danos idea de como está o medio. Esa análise facémola sistemáticamente para estudar todos estes contaminantes emerxentes, que a nos gusta nos chamalos de interese emerxente, porque moitos levan moitos anos no medio, pero estámonos dando conta agora de que son moi perigosos. Como sintes? Despois, cando vas a casa, non te vexo coa lágrima na fazula, pero é certo que... Por lo menos lo estás viendo. Sí, se ve como se... Vese cando implantas unha medida, cando se prohibiu o chumbo na gasolina, baixa a concentración de chumbo en todos os sitios, no sedimento, no mexilón. Sí que ten efecto o que facemos e as medidas que se toman. As medidas positivas deteñen unha influencia tan importante como as negativas. Ti, cal sería a túa suxestión? Eu suxeriría, por un lado, para evitar a contaminación é que non chegue ao medio. Unha vez que está no medio, como vos decía, é moi difícil que desapareza. Quitala. É moi difícil. O importante é que non chegue. Para eso deberíamos,
Paraíso deberíamos, e xa está pensado na Unión Europea, que todo produto que se produce en máis dunha tonelada ao ano, hai que ver se ten efecto sobre algún organismo antes de empezar a producilo. Pero tamén é certo que hai 23.000 sustancias en uso, e de máis de 10.000 aínda non temos estudos se son tóxicas ou non, e estánse usando. O importante que non chegue, estamos avanzando, mellorar os procesos de depuración, porque hai cousas que non imos poder evitar que estean aí. Entonces, polo menos, hai fármacos que están causando danos no medio ambiente. Tampouco imos dicir que se deixe de usar un fármaco se non hai un mellor, pero mellor hai que mellorar a depuración das augas para que non acaben no mar. É unha medida que é fundamental é aumentar o coñecemento científico, estudar todas as sustancias que acaban por que faltan por estudar, ver cales son os seus efectos, faltanos moitos coñecementos para tomar boas medidas. É dicir, que sen ciencia non hai futuro, que eso xa o comprendemos totalmente, porque a ciencia foi quen salvou a humanidade, está salvando a humanidade neste momento. Salvador, ti que te centras no cambio climático na fachada atlántica, o coñecemento, a parte de ser unha pasión, paixón para ti, eu a miña imaxe que teño del na súa casa é ten unha casa moi bonita en Oza Cesuras, ao lado dunha igrexa, e lembro perfectamente ir visitalo. A súa casa é como a casa de Darwin, chea de niños, non sei se ten unha pinta tamén por aí. O primeiro niño de Carriza vino no casa de Salva, que despois deime de conta que eu tamén o tiña. Son unha parella de biólogos extraordinarios. A súa muller Paz estuda a margaritífera, que está en perigo de extinción, está nos ríos, medra ao redor dos bidueiros. Cando din que as árbores non serven para nada, pois mira, serven para proteger especies inferiores. A súa casa é un centro de sabiduría, porque eu fui nun momento en que tiña nenos, tiña moito tempo, e ele estaba estudando, entrei na súa casa e había música, e dicíame, estou estudando, non? Bueno, pois é un sabio. É unha paixón polo coñecemento. O coñecemento sálvanos porque el comunica moi ben. Que podemos esperar na fachada atlántica? Porque falamos do quentamento global, pero falase pouco das consecuencias que podemos ter aquí en Galicia, porque se cadra son máis inesperadas pola corredera termoalina. Que nos explicaras ese paradoxo do cambio climático na fachada atlántica que adquiriu el co seu coñecemento e o seu tempo de estudo. A corredeira termolina é a corrente do Golfo. Traenos auga quente dende o Caribe cara aquí e consegue o estrano milagro de que a temperatura na costa, a temperatura cura, sexa 10 graus superior estando a mesma latitud que Nova York. É un sistema de calefacción mixto. Cando no Nadal ves as imaxes de Nova York, están baixo unha capa de moitos centímetros de neve e aquí estará chovendo, pero non, nin sequera xía. Pero isto como funciona? Funciona porque a auga ecuatorial vai cara alá, vai quentando, vai quecendo, quece moitísimo no Caribe, monta os ciclóns, non pode pasar porque está América, e divídese en dúas correntes que, por o efecto Coriolis, dan a volta e veñen para aquí. E a medida que veñen, concentras o sal, porque o auga evaporouse, a altitude é máis alta, entonces contraese, aumenta a densidade, conxélase porque aumenta máis a densidade, é dicir que ao chegar ao Atlántico Norte esa auga está moi fría, moi fría, moi concentrada, moi salinizada, cunha densidade tremenda, vai profundo e xera unha especie de baleiro que obriga a auga das profundidades a subir e emerxer, a substituir nas fachadas atlánticas.
pasa exactamente en Perú, en California, en la costa occidental de Australia. Todo isto xerou un remuiño que acuye, como aculler cando remexes un café ou a sopa. Isto supón que materiais esenciais como a vida, como o nitróxeno e o fósforo, que cando os cadáveres morren e tal, acabarían en superficie. Grazas a este mecanismo, temos a emerxencia, isto é o que os oceanógrafos chamades o afloramento, e dispoñemos de novas materias primas para seguir construindo vida. E isto sucede en Galicia, en Namibia, en California, en Perú. Esas son as fontes de riqueza oceánica occidentais. Entendímolo polos pelos, porque é un fenómeno extraordinario. Que está pasando neste momento co cambio climático? Que se está fundindo o polo? O casquete polar está fundíndose. O xeo ten moi pouco sal. É auga doce que vai diluir esa corrente necesaria que ten que ser hipersalina. Tal. A medida que se incorpora a auga doce a esa corrente, a ese remuiño, o remuiño ralentízase porque o motor que o anima está diminuindo. Isto quere dicir que imos quedar sen corrente do Golfo. De feito, creo que xa observastes unha certa ralentización. Quere dicir que o noso calefactor, o noso radiador, imolo perder. Paradoxalmente, o quentamento global vai nos enfriar. Vai nos facer perder o noso calefactor fundamental. Se diminúe o afloramento, imos quedarse en caladoiros. De todo isto, que é unha hipótese científica, e como todas as hipóteses, o máis dramático é que o cabo de tres anos non é que se confirmen, senón que son peores do que pensábamos. Isto pasou nos con máis informes. Xa o dixemos no anterior, bueno, pois é peor. Pois isto vai suceder. É desconcertante, porque o quentamento climático vai nos enfriar, os que vivimos nas fachadas occidentais, e vai nos empobrecer. Gustaríame que me dixerase todo isto que lín é certo ou non. Os meus compañeros de oceanografía física din que sí, que cada vez hai menos afloramento, cada vez son máis débiles, cada ano, parece que vimos cara aí. Terriblemente, porque en Galicia vivimos, a nosa riqueza mariña ven fundamentalmente do afloramento. A productividade de rías depende do afloramento. A fonte de riqueza fundamental de Galicia está ameazada por este problema cuxa magnitude descoñecemos completamente. Temos un modelo natural do que aprender que o efecto neno e a nena, que de cando en vez deixa as costas de Perú arrasadas, empobrecidas e dezmadas. Son basicamente cambios na temperatura da auga. Altera as condicións bioclimáticas, producense unhas perdas de pesca en Perú extraordinaria nos caladoiros peruanos cando son moi prósperos, cando se sucede isto do neno. Temos un modelo do que aprender, pero o que producen son desastres económicos. No, porque pode haber unhas migraciones, ¿no? Que poden ser non só de especies, es decir, que con os cambios de temperatura e os cambios en las especies que vamos a tener disponibles para os caladeiros, para a pesca. Pode haber uns movimentos, falabas tamén de migracións de persoas. É dicir, estamos a falar da natureza e tamén falar de como afecta os caladoiros, tamén vai afectar ás persoas que se dedican á pesca e que ademais tamén é unha industria. Tamén gustame recordar este aspecto da natureza. A natureza sempre o vemos como algo moi romántico, pero é a fonte da nosa riqueza. As materias primas, a materia prima que máis se revalorizou é a madeira. É dicir, todos os elementos naturais, dentro de pouco será a auga, os alimentos, precisamos alimentos de calidade. Non sei se podemos comer tranquilos peixe. Todo o mundo ten esa duda, o anisakis, os contaminantes. En que proporción están?
A ver, eu poría un pouco de sentido común en todo isto. Se lle temos medo aos contaminantes, tamén habería que terllo aos que veñen na verdura ou na carne. Se falamos das sustancias que están un pouco sen controlar aún, aínda as vías de entrada poden ser calquera, mesmo a atmosférica. O interese é que non entren no medio, non o peixe en si mesmo. O peixe está controlado pola xente de sanidade, non vai ter os contaminantes que xa se coñecen e que sabemos que son perigosos, xa os controlamos e non van chegar a nosa mesa. Os beneficios de comer peixe son moi superiores aos prexuizos que nos poden causar os contaminantes. Eu quitaríalle un pouco de ferro a isto en canto a que nos afecte a saúde humana, sempre tendo en conta que temos que coidar o medio ambiente e que, no, e que hai cousas que aínda non coñecemos e que o mellor sí que nos afectan tamén. Pero en principio veñen de calquera sitio. Na auga encontramos microplásticos, na cervexa, onde que irades. Así que o comer unha xouba, vas comer microplásticos, sí, pode ser certo, pero tamén é cando respiras. Evitemos o plástico máis que non comer peixe. O que nos dís é que a Terra está totalmente antropofixada, completamente. Estamos aquí para reflexionar e ti propuxeches o coñecemento. Pareceme fundamental. Hai a ciencia como a poesía. Parece que non dá nada, pero a suma de 4 palabras pode dar infinito. Iso é a poesía. A ciencia é un pouco poética, porque se investiga e non sabemos moi ben para qué, pero resulta que de repente a solución ao problema da humanidade. Por iso tan importante o coñecemento romántico sen unha aplicación concreta, pero no teu caso sí que a ten, porque ese control vai facilitar que os alimentos cheguen en perfecto estado e o Instituto de Español de Oceanografía coido que fai un labor fantástico nese sentido e hai que reivindicar esa investigación que facedes, posto que garante o modo de vida das persoas que se dedican á pesca e garante que os que nos gusta o peixe poidamos comelo con total tranquilidade. Ti propuxeches o coñecemento, non sei que proporía Salva, que poderíamos facer. Non falamos dos ecosistemas na fachada atlántica. En que situación estamos cos ecosistemas na nosa fachada atlántica con respecto ao cambio climático e con respecto á biodiversidade? Como estamos? Podemos presumir? Non podemos presumir? Que nos falta en Galicia para sentir orgullo da nosa natureza? Porque eu non coñezo ningún lugar máis fermoso que Galicia. E viaxei moito porque o meu marido está xubilado, pero foi piloto de liñas aéreas, entonces coñezo moitos sitios do mundo. Eu non coñezo ningún sitio máis bonito que Galicia. Levo aquí 30 anos, nacei no deserto, pero a vida debeu parecer a empezar nun lugar moi parecido a Galicia. Tuvo lugar en algún sitio da Terra, se tuvo lugar en algún sitio da Terra, tuvo que ser en Galicia. Ten que ver coa relación do ecosistema terrestre co mariño, temos rías que son únicas no mundo, máis non existe traducción pro inglés para unha ría, todos sabemos que a ría. Eu non teño orgullo de ser galega, porque son galega consorte de 30 anos, pero sí teño orgullo do sitio onde vivo, que é o sitio máis bonito do mundo. E creo que as persoas ten que ter orgullo da natureza. O sentir que é moi fermoso que temos, que non podemos entregar a especulación, nin a nada, é o ben común, que temos que facelo partícipe a todo o mundo, e que temos que ter un coñecemento e ao mesmo tempo esa sensación que teñen todas as persoas, esta alma galega que está chea de montes, de ríos, de chuvia, da xiada, todas esas cousas da terra que a min me contaron os meus veciños, que son as persoas máis fortes que coñezo e que agora que vexo que son fráxiles pola situación que están vivindo e non o saben, pero son as persoas máis xentes que coñezo, porque nin na sexta se deitan. Pero que poderíamos facer para o que nos queda primario, porque aquí en Galicia temos bosques primarios aínda, para que quedara intacto e poder sentir o orgullo de conservalo?
Mónica inventou un xénero literario, que é a poesía científica. Non existía. A divulgación poética é un xénero literario novo, pero en fondo ten unha carga científica, unha carga de profundidade tremenda, expresada na forma máis lírica que un poida concibir, e a verdade é que é maravilloso. Deixame sempre impresionado. É verdade, Galicia ten un ecosistema insólito no sentido de que somos a punta meridional dun ecosistema septentrional. O bosque caducifolio atlántico mixto ocupa toda a fachada atlántica de Europa ata Escandinavia e aquí chega polo norte da Península Ibérica ata nós. De feito, hai moitas especies que se despiden aquí dos seus ecosistemas. Aos mexilóns de río é unha especie bioindicadora tan potente que a súa presenza case garante a limpeza da auga. De feito, hai dúas formas de identificar o medio: recorrer os químicos que analizan os contidos, ou recorrer os biólogos que cunhas botas sucias, lixadas, mirando o ambiente, mira, aquí isto é unha cagarruta de nutriac, isto é amieiros, bedueiros, troita e hai margaritífera, pois este río está san, está limpo, porque está aí o que ten que haber. Están os seus habitantes, véselles a gusto. Se ten media dúcia de especies bioindicadoras potentes, podemos acreditar de que o ecosistema está san. E despois vides vos e comprobádelo. Pois tedes razón. Bueno, non sei. O curioso é que ese río, os nosos, o mandeo, son captacións de auga para o seu consumo excelentes. A margaritífera, como é un animal filtrador, garante e purifica, contribúe a este proceso de limpeza das augas. O estado das súas poboacións vai decrecendo a medida que descendemos pola fachada atlántica ata chegar a Galicia e norte de Portugal, que é onde se perde, e o que se comprobou é que súas poboacións están diminuindo a unha velocidade alarmante. Co agravante de que as súas cunchas quedan no medio, pódense analizar e proporcionan información como os toros das árbores, proporcionan información extrapolable, e vemos como as súas poboacións colapsan, como a súa complexa bioloxía está a deteriorar, e como e indícanos como as captacións de auga para potabilización ao mellor vense comprometidas nun futuro inmediato. Isto conecta co outro tema que tocabas, que é, sen dúbida, o máis importante, que é a repercusión na xente. O cambio climático e a perda de biodiversidade non pode ser unha cuestión de especulación teórica. Neste momento hai sitios invivibles pola súa temperatura, a falta de leña, porque non se pode cultivar, porque as colleitas morren, non hai recursos de ningún tipo, e porque a temperatura no verán acada os 50 graus. O ser humano non pode ver nesas temperaturas. Eses sitios están sendo abandonados. E que pensamos facer con esa xente? Norma Myers, hai 25 anos, unha das grandes ecólogos de moda, dixo, hai xente que vai ser desplazada dos seus fogares e dos seus sitios onde vive, sinxelamente porque aí non se pode vivir. Que pensamos facer con eles? E el dixo, en breve serán centos de millóns de persoas. Eses centos de millóns de persoas están abandonando xa os cinturóns ecuatorais desertizados, esquilmados, arrasados por multitude de razóns, pero entre outras, neste momento, polas perturbacións ecolóxicas, onde non se pode vivir. Que pensamos facer con eles? Pois hai que... O pan xa se volveu pequeno.
o aire que respiramos todos. A auga está xustiña para todos, é a décima parte da décima parte. A 12 é a décima parte do total, e a líquida a décima parte do total. E ainda por riba, por callenta. Que van vivir, que van a beber eses nenos? Onde van vivir esas familias? Onde se van instalar a medida que abandonan os seus lugares de residencia? Preocúpame extraordinariamente porque a actitude, fronteiras, bandeiras, mira, eso ten que rematar. Iso é o medievo, iso é a infancia da humanidade. Neste momento hai un problema de todos que temos que resolver entre todos. Non hai ninguna dúbida. O feito de que cada fin de semana morran nunha pastera media dúcia de persoas, a min sublévame. E pareceme que nos vai sublevar a moitos. Pero a ver que forma toma esta sublevación. Pero ten que ter unha forma belixerante a curto prazo, porque é unha cuestión de conciencia. Non pode vivir así un. Non se pode dormir un. Ven un neno a pedir esmola na porta da casa e o teu pai dalle unha patada, un couce, e o neno sale correndo e ti, que tes a mesma edade que aquel neno, quedas na porta da casa, miras ao teu pai e claro, xa non o podes mirar nunca máis a cara. Isto é o que estamos a facer neste momento. Aí o deixo. E credes que os conflitos que probablemente xa están aquí pase, van ser polos recursos naturais? Sen dúbida, non? E que ademais, cando as cousas se poñen feas nestes países, as etnias desmoronanse, as culturas desmoronanse. As culturas que serviron para adaptarse ao ecosistema, nese ecosistema, nesa infancia da humanidade, cada cultura, son pautas etolóxicas, as distintas culturas, pautas ecolóxicas para sobrevivir no medio, no Kalahari ou en Birmania, son pautas ecolóxicas. Neste momento temos que parir unha que nos permita sobrevivir a todos, en todo o planeta. Fainos falta unha metacultura que temos que inventar de como respectar a auga, que o que está pasando a estas culturas que ven arrasados os medios de subsistencia. O peor dos paradoxos é que o que último que lles queda de vender é a madeira dos bosques primarios. O que ninguén plantou nunca, o que ninguén cultivou, ou que madeiras máis fermosas. Pois arrasamos a Amazonia, arrasamos os bosques do Congo, pero de onde vai sair o oxígeno que respiremos todos pasado mañá? En que estamos pensando? Estamos arrasando, talando 1% dos bosques primarios cada ano. E levámoslo facendo 50 anos. Pois non fai falta ser un científico para saber que nos queda menos da mitade do bosque primario, das selvas primarias, as que funcionan, as biodiversas, as que ninguén plantou, as que están aí como produto da selección natural, xestadas e elaboradas como ecosistema en clímax, nun equilibrio estable, adaptadas ás actuais circunstancias dende hai millóns de anos. En que estamos pensando? Quédanos a metade dos arrecifes coralinos. Chamámoslo o blanqueamento dos corais, queda o 50% dos arrecifes. Son os captadores de carbono que permiten o mar. As dúas biomáquinas que captan máis carbono son os arrecifes coralinos e o outro convérteno en madeira que de forma estable permanece aí. Esas máquinas están seriamente deterioradas. Máis que o carbono que producimos, preocúpame máis o carbono que xa non podemos volver captar, porque as máquinas encargadas de iso están derramadas. Podemos recaptar o carbono con bosques tamén. Xa non vai ser primario. Esperemos que funcionen, está por ver se funcionan. Que dicíamos ao principio, a biodiversidade característica a estes bosques. En Galicia estámoslo vendo. O noso ecosistema foi sustituído por unha manta de eucalipto que poderá captar moito carbónico, pero o día que unha plaga, porque é o día que pille unha enfermidade, temos pesticidas, claro, pero como non hai un equilibrio ecolóxico, eso non é un bosque, é unha plantación.
é unha diferencia. Son plantacións, son clónicos dunha única especie e dunha única variedade. O día que os pilla unha enfermidade, produce a devastación máis absoluta. Isto xa se comprobou con moitas especies recuperadas da nada. Quedan non sei cantos exemplares, metemos nunha reserva e recuperamos. A foca monxe, por exemplo, a foca do Mediterráneo, quedaban 4 exemplares, recuperáronse, quedan moi ben. Un día o señor que os cuidaba foi velos co can. Xa teño dobre, xa estamos recuperando especie. Foi nas costas de Mauritania. E o can contaxiou o moquillo as focas e morreu 80%, porque son clónicos. A súa capacidade capacidade de resposta inmune é a mesma. Entonces, como morreu un, morreron todos. A fragilidade das poboacións artificialmente creadas é extrema. E iso nas plantacións é paradigmático. O día seguinte, máis insecticidas, máis pesticidas. Por suposto, aparecen as resistencias aos pesticidas. Vasme permitir que volva a facer unha frase poética, científica. Gústame dicir que a natureza expresa, desfaise como un ramo de papoulas. Non sei se algunha vez tentaron recoller un ramallete de papoulas. Son plantas que nacen nos cultivos e quedas embobado como Renoir con esa beleza que depende, decides vou facer un ramallete de papoulas e desfaise nas mans porque eran bonitas aí como estaban e o mellor aínda non saíran ese ano e despois saen todas a vez o ano seguinte. Esa beleza que nós non plantamos, ese océano que existía antes de nós. Se o perdemos, non o imos recuperar, porque son obras de arte. Se se queimase o Museo do Prado, poderíamos ter todas as copias da beleza do Museo do Prado, do que captaron. Isto igual, pero con unha diferencia importante, é que xa non existe, non sabemos que no fixo, nen sabemos como se fai, nen somos capaces de recrealo. Por moito que nos empeñemos no xardín máis bonito, nunca seremos capaces de crear a beiravía na primavera que se creou o chou. A natureza en Galicia, a natureza na terra, ten a asinatura invisible do azar. O azar, hai persoas que lle chaman Deus, outras creen nun espírito, outros creen que é a forza do universo, é igual, é o chou. Está asinado por algo ou por alguén, por unha forza que descoñecemos de onde provén, se empezou na terra ou noutro lugar, pero realmente non podemos deixar que marche sen ter o coñecemento antes. Non é o mesmo, como di Salvador, un bosque, unha fraga, as fragas de Ume, por exemplo, están acosadas por eucaliptos e dentro duns días por aerogeneradores, máquinas de 200 metros, espero que non. Francamente, espero que non. Non volvín escribir unha liña de natureza despois deste desenvolvemento industrial que vai caer na rural, porque ese tipo de aproveitamento industrial sempre estivo nas cidades, nos ámbitos periurbanos. De súpeto que caia no rural, eu que quero ser sempre positiva, quero pensar que porque lo rural vale moitísimo. Aí non se está buscando o vento, estás buscando a auga, a terra, os xacementos arqueolóxicos, a cultura, os materiais que poida haber no solo, as especies en peligro de extinción, que estás intuindo que iso vale moitísimo e que as pelexas próximas van ser polos recursos naturais, pola madeira, pola auga. Insisto porque eu deixei de escribir poesía e agora escribo activismo. E desme perdoar que non hai nada máis persao que estar insistindo sobre unha idea, pero creo que estamos a tempo aínda. Creo que na capacidade de rectificación do respecto cara as persoas, de reorientar un proxecto, de repensalo, de reflexionalo, que é porque estamos aquí.
E creo que ademais que esa capacidade do ser humano é tan infinita que é o que fai que unha fraga sexa maravillosa, que unha paisaxe sexa maravillosa, tamén levamos algo dentro, é o que fan os artistas. Os artistas fascinan-nos. E chamame sempre moito a atención nos museos. Ves uns olmeiros ou ves unhas palleiras e ninguén detén o coche para miralos. Mira que bonito é isto. Ningún hai unha ringleira de persoas mirando como move as follas o vento. Iso non se ve un grupo de xente mirando as árbores ou mirando cada elemento da natureza. E, con todo, unha persoa se o pinta e xa se enche de xente no museo para ver o que pintou. Por qué? Pois eu penso porque penso que dentro temos algo desa natureza que somos capaces non de creala, porque iso non sabemos que no fixo, pero sí somos capaces de recreala. Esa capacidade de recreala, a natureza, pode impulsar o mundo científico, por exemplo, ahora no o ámbito forestal, por exemplo. Se eso non o fai a natureza, como fai a natureza o poñer as árbores? Que había aquí facendo unha cata? É recuperar, segundo, respetar as persoas, respetar a natureza, todos eses recrear, podémolo facer, recrear a pureza, o mellor, ou algún día podémolo facer, recrear a auga pura, e que vaya a Lucía e diga, aquí non hai nada, está limpo, está como estaba antes. Ese objetivo, o objetivo do convenio regional que é o que que protexe o Atlántico, é conseguir chegar a concentracións que eran previas á industrialización. Ese objetivo último é o noso objetivo, cara onde imos, ver se estamos indo nesa dirección. E moitas contaminantes estamos indo. Que precisades para iso? Por unha auga pura. Espero que esta non sea. Todos necesitamos reformularnos a vida, e se estamos consumindo non por riba das nosas posibilidades económicas, senón das posibilidades do planeta, que en moitos casos consumimos máis do que deberíamos para manter isto ben. É algo que non podemos votar por riba dos políticos, sino tamén de nós. Sí, hai que empezar por aí. Probablemente os políticos hai que pedírllelo, pero se nos ven impostos, porque se nos ven impostos seguro aceptaremos, pero admitimos moi mal que o uso das bolsas de plástico fosen cobrados, e enseguida nos afixemos a ter unha bolsa no bolso, unha bolsa de tela. Hai moitas cousas para que nos parecen imprescindibles. E despois as bolsas de plástico atópanse na auga. Sí, temos varios proxectos de microplásticos porque están de moda. Todo o mundo quere ver microplásticos en todos os sitios. É un dos indicadores do antropoceno desta era xeolóxica na que se supón que estamos. Na capa sedimentaria aparecen pesticidas, plásticos, na capa sedimentaria. É o que diferencia esta capa antropocénica da anterior. Sedimentanse tamén como unha torta xeolóxica, ás veces vense a simple vista, ás veces no microscopio, e outras veces na análise para ver os plastificantes, pero están. Pero teñen unha dinámica física, sí, e van estar aí milleiros e milleiros de anos ata que desaparezan. É un produto moi bo en que é moi barato, dura moitísimo, é moi resistente, ten moitísimas vantaxes. O problema é que o usamos e o tiramos enseguida. Se o utilizásemos para o que é imprescindible, é unha maravilla de produto. Pero usámolo para levar tres peras da casa, do supermercado á casa, e despois xa o tiramos ao lixo. É demencial estar utilizando un recurso tan pouco tempo, tan mal, e despois que tan difícil de recuperar. Valeríanos calquera outro produto, temos outras formas de funcionar. Pero o cómodo está aí, xa facemos inconscientemente.
Creo que xa hai unha conciencia. Ás veces falábase da toma de decisións de cada un. Temos unha responsabilidade de todos, cada un individual, como vivimos. Víñame á cabeza neste momento un concepto que ademais se difundiu moi ben, que é o da pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica ten 25 anos. Un tipo de nome impronunciable. Fixérono entre a Universidade de Baixa California en México e California. Entonces uní unha investigación a un país próspero e outro que non é tanto. As ideas da pegada ecolóxica, canto terreo precisas para xerar o que consumes? A roupa que vistes, os alimentos, a auga que utilizas, e canto terreo precisas para depurar os refugallos que botas, o bosque que precisas para depurar o carbónico que... Canto terreo precisas para estar aí, na túa casa, coa túa familia, co teu ocio? Os datos son interesantes, hai unha serie de estimacións matemáticas complexas, pois tocamos a 2 hectáreas por persoa, 2 hectáreas do mundo. Nos miles de millóns que vivimos, 7.000 millóns, tocamos a 2 hectáreas por persoa. Un español, para facer a súa vida, precisa 4 hectáreas. Un yanqui precisa entre 10 e 12. Un holandés, 6. Un escandinavo, 8. Un canadiense, 6. E como se sostén isto, os españoles estamos utilizando o dobre do que nos toca, un estadounidense precisa o triple ou o cuádruple. Como? Porque hai moita xente que vive coa 10ª parte do que lle toca, en lugar de con 2 hectáreas, con 0,2. O nino de Ruanda ten 0,01 hectáreas para vivir. Esa é adiante. É dicir, primeira conclusión, a estrutura ecoeconómica, ecolóxico-económica do mundo baséase na injustiza, nunha injustiza planetaria perpetrada de maneira crónica, diaria e sostida, como se isto fose o máis normal do mundo. Hai países que viven con as súas 2 hectáreas. É asombroso, porque vive con 2 hectáreas México, Argentina, Chile, Sudamérica en xeral. E o índice de desenvolvemento humano, que é un coeficiente da UNESCO, a cultura, a sanidade, a economía, que tal se vive neste país? Pois o índice de desenvolvemento humano de Chile é aceptable. Outra cousa é que despois haxa desigualdades sociais, pero teñen unha pegada ecolóxica sostible e un índice de desenvolvemento humano aceptable. Pois o mellor hai que tomar nota e dicir, bueno, pensar a redistribuir os recursos, empezar a pensar que é insostible. Pero a conclusión máis bonita de todo é que se facemos o cociente entre os 7.000 millóns e todo o que consumimos todos, resulta que saen 2 hectáreas en media por persoa. Consumimos máis do que hai. Estamos a 2 e temos 2 e media. O sea, estes datos son fiables porque son recentes, pero non podes consumir máis do que hai. Sí, estamos cargándonos todo, estamos destruindo todo, estamos consumindo. Ti podías vivir de rendas, que isto é a enerxía solar, o funcionamento fisioquímico da biosfera, poderíamos vivir estupendamente, pero estamos destruindo. Consumimos máis do que o planeta produce. Isto conduce ao desastre. E a outra idea fundamental é que este desastre xerouse nos últimos 2 siglos, 2 séculos. Todos esos potingues que analizas teñen 2 séculos de... Sí, ou menos. Estamos falando dos anos 50 do século pasado. Cando falamos do cataclismo do Cretácico, veu un meteorito e extinguiu todo o que había. Isto, en termos xeolóxicos, 200 anos ten as mesmas dimensións. É un impacto súbito dunha especie tonta que, por inconsciente ou irresponsable,
non sei como cualificar a especie humana, sobre uns equilibrios fragados en millóns de anos, conforman unha biosfera perfectamente habitable, magnífica. Vou vos facer unha pregunta, que xa é o turno unha quenda de preguntas, pero vou vos facer unha pregunta. Sodes optimistas, sodes pesimistas, ou non queda máis remedio que ser optimistas, porque se somos pesimistas non imos facer nada? Eu son optimista. Canto máis coñecemos, máis estamos tendo en conta todo ese coñecemento e avanzando. A min gustame ser optimista, e o pouco que vou estudando, creo que imos polo bo camiño, pero queda moito. A min cústame moito. A min cústame, hai que ser optimista. A ver, eu teño a miña esperanza postas no feito. Contanos a túa última inmersión, e despois xa pasamos. Como é a Galicia submarina? Como é a Galicia submarina? É o paraíso terreal. Tenemos todavía hoy, porque hace unos días estuviste sumergida. Existe. Lo que no quiero es que nos dejes. Dinos que vamos a conservar. Lo que quería decir es que hace solo... Que hai só 20 ou 25 anos descubrimos o problema do ozono, da capa do ozono, deixastes nos asombrados os químicos, o océano protexeno, a que nos protexe da luz ultravioleta que produce unhas mutacións en todo o... E resulta que os gases que estamos utilizando como expansores en determinados produtos de calefacción en neveiras destruen o ozono, estáse abrindo o burato do ozono, as capas non son concéntricas, senón teñen forma lenticular, entón nos polos son moi aplastadas, entonces cando se consume o ozono baixa e faise o burato da capa do ozono. Todos estes señores dignos, estás en un burato nun sitio que non coñecedes debido ao consumo dun produto que ignorades por un mecanismo que descoñecedes completamente, que son os gases da neveira, e creémoslles. Modificouse toda a industria para evitar ese tipo de produtos. Sabedes o que pasou? A capa do ozono recuperouse. Isto é magnífico. Aquí temos unha noticia positiva. Queremos acabar coas preguntas do público. E imos dar paso a Pedro Calaza con elas. E temos o público, que supoño que terán tamén máis preguntas que certezas. Que é o mellor que pode un ter? Ola, bons días. En primeiro lugar, agradecer a mesa de debate, o diálogo fantástico. Aprangastes unha enorme cantidad de datos moi interesantes, moi ben explicados. Gustaríame, antes de empezar coas preguntas que hai por streaming, unha pequena reflexión. Comentastes de forma explícita o gran problema de perda de biodiversidade. A perda da biodiversidade é un dos maiores problemas ambientais que temos hoxendía. A biodiversidade é o corazón da propia infraestructura verde. A Unión Europea desenvolveu unha estrategia propia, España aprobou a súa, é realmente o corazón desa nova estrategia, vinculada á parte terrestre e á parte mariña. Na propia definición estatal de estrategia verde, subliñase a importancia da parte mariña. Comentaba antes Salvador, que falaba do tema de biodiversidade, tamén me gustaría recordar que tamén o termo biofilia, esa predilección inherente do home cada outros seres vivos, porque temos na casa animais e plantas, porque estamos preconfigurados psicolóxicamente para adoptar aquilo que nos gusta. Esa biofilia vinculada coa biodiversidade é unha das tres teorías que vinculan a interacción do home con elementos naturais e coa saúde. De feito, a biofilia deu lugar ao movemento internacional, ao humanismo biofílico, pero tamén a un movemento internacional nas cidades.
todo iso con ese fin importantísimo de reconectar coa natureza, tanto en medios naturais como en medios onde vive o 80% da poboación, como en España. Con esta idea de biofilia e biodiversidade, gustaríame preguntar como podemos trasladar esa importancia, sobre todo a poboación, realmente dentro dun prisma legal, normativo, hai experiencias encima da mesa, pero tal vez a xente aínda non entende a importancia da biodiversidade. Nese sentido, como divulgadores, expertos neste campo, gustaríame saber que tipo de iniciativas se poden utilizar, por exemplo, en Galicia. A min encántame o concepto de biofilia de Gibson, porque di, se soltas nunha persoa, nunha cidade que descoñece, con os ollos vendados, e soltala no medio da cidade, mira ao seu arredor e vais ao xardín, a un parque, busca un parque, busca a compañía dunhas árbores, e agora tedes que buscar un garda para preguntarlle onde estou, pero o primeiro que fai, ese é o punto de partida do libro Biofilia de Wilson. Eu creo que a resposta a túa pregunta é a ciencia. Sen paliativos, sabemos moito, moitísimo. A ciencia é preciosa, é moi humana, no sentido de que se axeita moi ben o noso cerebro. Presenta obviedades, é comprobable, demostrable, non fai falla botarlle montañas de fe, senón que se pode comprobar e resolve problemas. Os móviles que tendes no peto son unha virguería tecnolóxica. Te parece que está sonando algo que non estaba previsto. Sí. Ah, perdón, sí, se ha colado la traducción, no pasa nada, maravillosa traducción. Está muy bien. Hay algo que nos ha quedado quizá que el otro día ayer comentábamos precisamente. Onde comentábamos o punto en común de todos los relatorios, que era educación. Quizá esa parte da ciencia, hacia persoas que están traballando sobre ela, debíamos incidir na educación, se falamos en Galicia da biodiversidade, no coñecemento da biodiversidade, que todos os nenos aí van nombrar todas as árbores que hai en Galicia, que seguramente ninguén sabe. É unha alfabetización da natureza que debemos facer, coñecer os paxaros, os nomes dos paxaros, os nomes das flores, os nomes das árbores, saber recoñecer o medio, porque cando se nomea, se ve máis. A ferramenta que temos como sapiens é a escritura. Todos os animais teñen unha linguaxe, pero hai ningún animal que saiba escribir. Se un neno sabe escribir, se aprende a escribir os nomes das árbores, das flores, dos paxaros, das formigas que ve, distinguir que especies son, que para iso se lle expuso un nome. A mí gustame dicir que o mellor que ten a natureza é a mirada humana, porque houve un compositor de música que con ela fixo música, un pintor que a levou ao plano da arte. A mirada humana identifica as especies, ponlles nome, non todas, non a todas, porque aínda non acabamos, nin creo que o acabemos, pero fai que nos avexamos mellor. Nese senso, eu propoñería como reflexión tamén de cara a Galicia e a este foro internacional unha alfabetización da natureza para os nenos, que lles encanta, ademais. Damos xes unha riqueza, unha maneira de ollar, e eses nenos, como nos dicía onte Gunter Pauli, se lles van pedir os pais, coidame este paxaro que se chama tal, ou esta árbore, van ser de catar mellor de como é a súa contorna, e van ser grandes conservadores da natureza, porque se ama o que se coñece. Tamén queda Lucía por dar a súa suxestión. A mín pareceme espectacular esa o que dís, porque é certo que iso que dís, eu falo dos meus fillos neste momento, como saben moitas veces o que eu lles conto, veno de outra maneira distinta. As veces dín, na clase dixen isto e algúns non o sabían, e eu non sei por que o sei, pois se cara porque me escoitou a min. Eu creo que cando un neno coñece algo ou sabe algo, é máis fácil que poña en práctica. Pareceme unha idea espectacular. Aún nos quedan unos minutos.
Ainda nos quedan algunos minutos. ¿Alguna pregunta do público? Al lío fondo. Hola, buenos días. Felicidades ao panel, porque me pareceu unha conversa moi interesante. Quería preguntar ao redor dun concepto do que se fala últimamente, bueno, dende hai moitos anos, o concepto de decrecemento en relación co cuidado do ecosistema, ademais. Era para preguntar se vedes compatible ese modelo, se a opción máis recomendable ese modelo de crecemento, de decrecemento, porque o crecemento tal é como estamos considerando agora, porque ese tipo de crecemento é insostible, como acabades de dicir. Débese obter por este modelo de crecemento controlado, de reducción, como comentaba antes Polanco, alrededor de esas hectáreas, hai un desequilibrio enorme, débese reducir, débese apostar por ese decrecemento económico. A verdade é que entramos nun terreo no que todos nos sentimos incómodos. O terreo económico, sí. Eu, polo menos, non sei suficiente para poderche contestar. Pero se che vou contestar, digo que é imprescindible. É imprescindible. A lógica liberal autoextínguese porque o mercado é planetario e acabouse. Entón, se morren os clientes, pois estás amolado. Entón, preocuparíase moi moito, como diría a lógica de Henry Ford, que os clientes estean ben pagados para que poidan comprar, e medianamente sans, para que poidan adquirir os teus produtos, senón non hai volta de folla. Daquela, a lógica clásica, histórica, capitalista, neoliberal, acabouse. Hai que inventar unha cousa, pero isto xa non é cousa nosa, isto é cousa dos economistas. Sabes o problema? Que moitos están pensando xa no seguinte planeta que imos explotar. Pois que vayan indo, pero a min que me deixan este. Isto está detrás de moitos dos avances, pero a min que me deixen este, polo amor de Deus. E a ser posible nun estado habitable. Eu creo que a xestión é moi importante, porque temos esa capacidade de rexeneración. O medio mariño é moi homoxéneo. E ten a capacidade de contaminarse fácilmente, pero tamén probablemente de rexenerarse fácilmente. E eu quedo coa esperanza de que cando se detenga a contaminación, tamén se ve. Os nosos modelos de crecemento deben ter en conta estes aspectos. Había outra pregunta, perdón. Esta pregunta eu fixen ya un amigo meu economista, e dixe, a ver, isto non dá máis de sí, que propoñedes vos? E el dicíame, organización. Hai que normativizar, non se pode explotar máis alá disto, non se poden extinguir especias, non se pode explotar aquilo. A verdade é que debamos facendo así, século e medio, hai que dar vacaciones a xente, hai que pagar 14 pagas, uns seguros laborais, unha posibilidade de retirarte, unha expensión. Hai que organizar, non imos mal, pero hai que chegar ao fondo da cuestión, hai que garantir que todo o mundo teña o que lle toque de auga, de alimentos, de vivenda, de seguridade e de afecto. Isto é absolutamente imprescindible. Hai que garantizalo, hai que garantilo legalmente. E eu creo que os dereitos humanos do futuro recoñecerán o dereito a auga respirable, a aire limpa, a casa que habites, a estar seguro na túa familia e que te queiran. É absolutamente imprescindible. Onte comentanos que xa se está pensando en que non se valore a riqueza do país non só polo PIB, senón polos seus recursos naturais, que se lle poña a prezo a auga, ao bosque primario. O día que iso suceda, eso vai ser obras de arte de valor incalculable. Outra pregunta? Unha pregunta relacionada con ese tema da organización. Gostaríame preguntarle a Salvador e a Lucía que fixera un exercicio de imaginación. Se vostedes foran presidentes do goberno por un día, a hora de establecer en prioridades, porque é difícil poder saber por onde empezar, cal sería a primeira lei que habería que aprobar? Eu creo que por iso non quero ser presidenta do goberno, non me vexo. Ti crees que podes soltar esa pregunta? Pois mira, mañá non pode morrer ninguén afogado no estreito. Primeiro, como compromiso de todos. Tenos que quitar o soño, o sono, que a xente estea afogando no estreito media dúcia cada fin de semana.
é unha cuestión de conciencia colectiva, non pode ser. Encantoume Salva porque está poñendo ese recurso de que falou o afecto, que me sorprendeu. É certo que o amor, inda que é poesía, prueba cursi, pero realmente o amor é polo que facemos as cousas, a capacidade de amar o que nos rodea, de amar as persoas, de amar a humanidade, é a que fai que estas dúas persoas que temos aquí extraordinarias, que son Lucía investigando e controlando a contaminación, para que podamos ter alimentos seguros, para que podamos pensar que polo menos hai persoas que están controlando a situación importante, ou Salvador que reflexiona, estuda, ese sabio que digo eu, que só so escoitando, deixanos iso que a mí me sorprendeu, que se vai valorar todo, a auga, os bosques, os recursos naturais e o afecto, que é importante o afecto, e poñémolo como un recurso, como un dereito humano. E non podemos, se sentimos afecto cara a humanidade, imos facer as cousas ben. Se as persoas, se estamos nunha emerxencia climática, todas as persoas temos que participar nese proceso de transición enerxética. Todas as persoas temos que participar nos procesos de contaminación, en todo, porque as nosas decisións contan. Se temos afecto, se temos a má natureza e afecto a humanidade, creo que aí non nos equivocamos. Se ese é o motor que nos move, non nos equivocamos. E que non nos queiran equivocar con outros motores, porque eso afecto real cara ao medio natural e o que de verdade pode estar na vía de facer ben as cousas. Porque afecto cara a unha humanidade que nisequera coñecemos, e a decencia de deixar o mundo mellor do que atopamos. E creo que neste momento temos a capacidade, de verdade que o creo, non sei se estará de acorde, creo que temos a capacidade, ou creer que a temos, creer que creemos, como dicía Unamuno, creo que imos ser capaces de deixar un mundo máis decente en valores humanos e en natureza e en recursos os que aínda non coñecemos porque aínda non naceron. En fin, 0000, acabamos, moitas gracias, foi un prazer estar aquí repensando, reflexionando e pedindo respeto e tamén unha reorientación, porque entre todos podemos facer un mundo mellor. Moitas gracias.